Pois mira, facemos así. Ti fai unha pesquisa de artigos e eu vou á biblioteca. Eu xa teño unha plantilla feita, se queres paso xa. E mañá conectámonos a través de Teams e terminamos de estructurar. Paréceche? Pareceme ben, pero mellor imos á túa casa, que seguro que o entendo mellor. Levo unhas cervexiñas, unhas pipas e logo o que xurga, xa sabes, non? Non, xa che dixe 1000 veces que non, es un pesado. Facemos unha videochamada. Online. Online tamén se pode poñer interesante. Mira, tío, cánsasme. Para o próximo traballo vou pedir que non me poñan contigo. Online, vale? Online. E vou pasar o antivirus para que te poñan cuarentena, a ver se así o pillas. Soach, a violencia contra as mulleres ten moitas formas. E esta só é unha máis.